Pois agora mesmo a miña situación como actriz é moi boa porque estou tranquila, rematei agora unha serie, Casa Manola, que é unha serie que ademais de traballo supón pois moita alegría, moita entrega persoal, moito retorno persoal tamén, e cando iso se produce nun traballo, pois agradecelo moitísimo porque te edifica como persoa, como actriz, e termina non sendo non só traballo, non? Chega un punto na vida dunha actriz, polo menos no meu caso, cando a túa escolla é permanecer en Galicia e traballar desde aquí, por unha opción moi persoal, querendo estar perto das familias e demais, entón decides pois cales son as opcións que tes en realidade. O desencadenante de poñerte a un proxecto así é porque o teu traballo como actriz non é todo constante que che gustaría, ni moito menos. Efectivamente, as estatísticas están aí e falan por si mesmas de que nós, ao mellor, pois, concretamente, Casa Manola, probablemente estiven esperando ano e medio para facer unha tanda de 13 capítulos. Os tempos de espera ás veces son lóxicos, outras veces non. Responden a unha serie de variables que non sempre son iguais, non? Entón, a circunstancia económica na que ti vives é moi extraña. Entón, procuras buscar pois unha solidez nalgún ámbito da túa vida para poder ter unha dignidade económica, non? E sempre buscas non sei, un proxecto persoal e profesional que che dé esa estabilidade, porque só así, ti, cando chegas a un plató e traballas como actriz, podes estar, polo menos nese sentido, o 100%. Eu non me podo queixar, eu creo que desde que empecé en televisión, que comecei accidentalmente como presentadora dun programa de humor, e finalmente acabei facendo un casting aos 2 anos para Mareas Vivas e aí empecé unha andaina aparentemente moi continua, para min bastante discontinua, no que aprendes a estar nos 2 niveis, basicamente moi arriba e moi abaixo, no medio nin tanto, é como que o bo se acumula e o malo tamén, non? As dinámicas nas que ti entras como profesional arrastran tamén o teu entorno, non? Eu como actriz traballo uns meses ao ano, ao mellor hai anos que traballo moitísimo e non teño tempo para nada máis. Adoita ser, como explicaba antes, adoita ser que cando moito traballas como actriz tamén fas pregóns, tamén fas presentacións, tamén presentas galas benéficas, estás todo o día no allo, non? Entón a actividade é un sen parar, non? Hai outras épocas que non, entón nesas épocas eu traballo como productora, como presentadora de eventos, organizo eventos para outra xente ou por encargo, fago teatro, monto e produzo as miñas propias cousas, por pequenas que sexan. Todas estas actividades paralelas permítenche unha estabilidade. Eu xa me adaptei a todas as situacións, non? Ás veces traballas con unha previsión de, ao mellor, dos próximos 6 meses, máis alá non sabes nada. Digo 6 meses porque, se eu, por exemplo, estamos agora en inverno e penso que no verán vou participar dunha produción que xa está pactada, entón eu trato de coller todo aquilo que me desvincule cando comece con esa produción. Entón sei o que teño con esa produción, pero despois xa non sei nada máis porque tes que estar disponible para iso, non? Que iso ten que ver cos momentos foto que temos. O momento selfie é o momento foto en prensa, de todos os eventos aos que acudimos, porque tamén é parte do noso modo de vida, fai que a xente obviamente pense que temos unha vida moitísimo máis lucida, bonita e máis tranquila do que realmente temos. Lóxicamente, nos momentos en que imos a unha estrea, imos a un evento, imos a uns premios, participamos do que é o noso sector, de toda aquela parte vistosa que ten o noso traballo, pois, lóxicamente, xenera moitas máis imaxes
que ao mellor esta entrevista que estamos facendo aquí, non? Somos en parte responsables porque no momento de facer esas instantáneas e no momento de compartir en imaxes esas instantáneas, pois estamos vivindo un momento bonito, un momento de celebración de que isto se está conseguindo. Aos poucos, tal vez, pero se está conseguindo. Entón, pero claro, o que non é certo é que poidamos vivir constantemente niso, temos unha vida absolutamente normal. Eu sempre digo, cando vexo algunha actriz a que aínda non lle roubaron a inocencia e que aínda ten esa ollada tan pouco perturbada, e digo perturbada no sentido de todo o que veña de fora que vai diluindo esa ilusión, non? A min gustaríame moito estar aí, non lle perdoo a quen me matou a inocencia, pero é que a mí encantaríame poder dedicarme, desde que me levanto ata que me deito, a formarme, a poder ter tempo para ler o que me convén ler para saber da miña profesión. Eu procedo dun entorno absolutamente tradicional, ninguén do meu entorno ten influencia de ningún tipo co audiovisual, e a miña formación non é unha formación académica. Quixen permanecer aquí e a miña peaxe foi pois traballar en moitas cousas que non teñan nada que ver con interpretar diante dunha cámara.